Gustaríame ir Concellos de Galicia, etapa número 6. Pouco a pouquiño imos enchendo de información o noso mapa. Estes son concellos dos que falaremos hoxe. O primeiro deses concellos é un concello de 6.900 habitantes. Ten un castelo moi fermoso, estamos falando de Vimianzo. O alumnado de quinto e sexto indica que é un dos concellos máis extensos da provincia da Coruña e que a principal festa é o asalto ao castelo. Continuamos na provincia da Coruña e imos ata o concello de Paderne, non confundir con Paderne de Allariz. Paderne é un concello preto da cidade da Coruña que ten 2.400 habitantes. Deste concello destacamos a fervenza de Mainzoso e a ponte de Pedrido inaugurada en 1943. Unha visita recomendable a este concello é o Zoo Coras Fauna. Subimos un pouquiño no mapa para ir a un concello de 39.000 habitantes. Podedes adiviñar que estamos falando de Narón. Narón é unha vila-cidade que está moi pretiño de Ferrol e está en continuo crecemento. De Narón pareceunos curioso o mosteiro de San Martiño de Xubia, a Praia Casal e un dos camiños de Santiago que pasa por aquí, concretamente o Camiño Inglés. Se falamos de encaixe, a todos nos ven á cabeza un concello situado na Costa da Morte. Falamos agora de Camariñas. Camariñas ten máis de 5.000 habitantes e de aquí destacamos o seu porto, o cemiterio dos ingleses que fala dos naufraxes ocorridos nesta zona e o Cabo Vilán, que é un dos cabos máis senlleiros da nosa terra. O pasar por Camariñas, esta canción típica do folclore popular galego tamén lles chamou a atención aos nosos alumnos. Baixamos no mapa ata Caldas de Reis, un concello de 9.600 habitantes. Está na provincia de Pontevedra e por el pasa o Camiño de Santiago procedente de Portugal. Destacamos Ponte Segade, Pedra Filga e a Ponte Vermaña. Un dato curioso, aquí foi encontrado no século pasado un conxunto de 36 pezas de ouro. Baixamos aínda máis no mapa e chegamos a un concello que foi partido en dous. Estamos falando de Mondariz e Mondariz Balneario son dous concellos situados ao sur da provincia de Pontevedra. No seu conxunto roldan os 5.000 habitantes. Nesta zona son importantes as augas termais. Ademais do balneario de Mondariz, destaca o balneario de Sabaxáns que está en ruínas. Este concello está bañado polo río Tea e ademais destaca a ponte de Cernadela e os pasos de Tatín. Orballa en Baralla. Con esta rima comezamos a falar dun concello situado na provincia de Lugo, a Ponte dos Mazos, que ten 2.500 habitantes, e a Torre de Piñeira, primeira das 7 cidades galegas das que imos falar. Hoxe, o gustaríame ir a la de Ourense. Con máis de 100.000 habitantes destacamos as súas augas termais, as súas pontes e, por suposto, o río Miño. A súa ponte romana data do século I. Outro dos monumentos importantes é a súa catedral. Para os alumnos tamén foi curioso falar do Estadio do Couto. Aquí remata o 6º capítulo da nosa análise dos concellos de Galicia. Que concellos virán a semana que ven no Gustaríame ir?